hoxe non dá unha luz perfecta. Pero... Vas a ver aí unha... Ben, este... No, pero... Cuando tienes especial de ocasión con garantías de Loca, tienes mucho más que especial de ocasión. Sea duda de Ahora como non hai horario de día ni nada, O rally está, ou sea, vai a discurrir todo por o Ayuntamiento de San Amaro, creo que eso xa lo publicaron por aí, menos 200 metros. O que sepa onde están eses 200 metros, quítolle 10 puntos da clasificación. Deixar pasar ese individuo. A consecuencia de facer todo dentro da... A comida é aquí nunha plaza